A princesa Leonor xa é filla adoptiva do Concello de Marín. Hoxe visitou a vila para recoller este nomeamento de mans da súa alcaldesa María Ramallo. Ás portas da casa consistorial, centos de veciños non quixeron perder a oportunidade de saudala. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles contamos máis desta visita de Leonor de Borbón a Marín. Antes repasamos outras novas en titulares. O Concello de Ribeira volve demandar máis axentes para a comisaría da Policía Nacional. Faise así eco das demandas ante o incremento de episodios violentos que poñen en risco a seguridade cidadá. A unidade de cabalería da Policía Nacional comeza a patrullar os montes pontevedreses. 6 cabalos forman este dispositivo para prever os lumes forestais e apoiar a seguridade do Camiño de Santiago. A organización do Bixa cifra en 14 millóns de euros o impacto do festival en Pontevedra. Xa adiantaron que a cita repetirá na cidade no 2026. Sanxenxo certifica o seu compromiso co turismo de calidade. Dende hoxe a bandeira coa Q de calidade ondea en 16 areais, situando a vila como un dos municipios españois con máis certificacións. Noia prepárase para acoller a súa feira medieval. Será esta vindeira fin de semana os días 18, 19 e 20. Estamos nas novas do día. Comezamos. A princesa Leonor xa é filla adoptiva do Concello de Marín. A súa Alteza Real visitou hoxe a localidade para recoller esta distinción. Fixo nun acto breve e sinxelo na casa consistorial. Ás portas, centos de veciños agardaron a súa chegada para saudala e arroupala nos últimos días que lle quedan na vila. Pouco antes da 1 do mediodía, a princesa Leonor chegaba ao Concello de Marín para recibir o nomeamento de filla adoptiva. Facíao entre gran expectación, con centos de veciños agardando para poder saudala e arroupala nos seus últimos días como alumna da Escola Naval de Marín. Porque es un acontecimiento importante para Marín. Uy, porque me encanta. Te encanta, a ver, cuéntame. La princesa, la casa real, todo. Pues nosotros venimos a ver el buque y luego nos hemos enterado que iba a venir aquí la princesa y hemos decidido quedarnos para poder verla. Yo sí quiero verla, y si nos saluda mejor. Esperemos que reine, eu xa non a verei polos anos que teño, pero que dé a bo exemplo, como dá o seu pai. Marín está en el foco, no solo por la visita de la princesa, que es muy importante, sino por la importancia de la Escuela Naval, por el puerto marinero y por la larga tradición que tiene este municipio con la Armada. Sí, me hace ilusión verla, me parece una niña muy bien, me parece que hace las cosas muy bien, pues me gusta. Sencillez, armonía, todo lo bueno. Yo es que ya vi al padre, ya vi a la madre y ahora me toca ver a ella. E vi al emérito, al abuelo. Entre todos os asistentes foi Candela, unha cativa de 3 anos que levou o recordo máis especial. Acompañada da súa nai, pasou a zona reservada para as autoridades e puido sacar unha foto coa princesa. Viñemos de casualidade, estuve de vacacións e Candela está conmigo e viñamos a pasear, encontramos a Leonor, fíxonos moita ilusión vir hasta aquí, estábamos cansos de esperar e non sei, de casualidade o xefe de prensa meteunos aí na foto e estamos moi ilusionadas, ¿no? De conocer a Leonor, sí ou non, Candela? Sí, ilusión. Sí. Xa no interior da casa consistorial o acto foi breve e sinxelo. Tras dar lectura ao acordo plenario, a alcaldesa entregou a Leonor de Borbón un pergamiño co título Obra da artista María Sancho e a medalla oficial do Concello. Para nosotros es fundamental de esa estrecha colaboración de lo que yo digo siempre, nuestra universidad, la Escuela Naval es nuestra universidad. Cuando uno quiere ser oficial de la Armada tiene que venir 5 años a estudiar a Marín y ella podía haber elegido cualquier universidad del mundo y ha elegido pasar un año en Marín. A princesa asinou tamén no libro de honra do Concello e puido ver o que escribira seu pai, o rei Felipe VI, en 1986. Tamén el fora nomeado fillo adoptivo de Marín tras o seu paso pola Escola Naval. Estará ligada siempre a Marín, al igual que lo está después de su formación en la propia Escuela Naval Militar. Sí que le enseñé la firma de su padre,
que está en el mismo libro, y bueno, un poco las fotografías de cómo había sido el acto en el año 86. A súa Alteza Real estivo acompañada en Marín pola alcaldesa e polos membros da corporación, coa excepción do BNG, pola ministra de Inclusión, Seguridade Social e Migración, Selma Saiz, e polo presidente da Xunta, entre outras autoridades. Yo creo que lo que ha simbolizado es lo que siente, estoy seguro, una mayoría muy importante del pueblo gallego que siente cariño hacia la corona, es consciente de su papel fundamental. Decía yo en mi intervención que necesitamos referentes en la vida institucional y sin duda la familia real lo es en estos momentos. O remate do acto, a banda da Escola Naval de Marín estreou a peza La Joven Guardamarina, composta especialmente para a princesa Leonor. Isto foi en Marín, pero xa antes Leonor de Borbón empezara a súa xenda galega en Santiago de Compostela. Ali foi recibida primeiro na Praza do Obradoiro polos membros do Goberno da Xunta de Galicia, o presidente do Parlamento e outros cargos. Aquí tampouco asistiron os representantes do BNG. Xa despois foi no Pazo de Raxoi onde o presidente da Xunta entregoulle a máxima distinción, a Medalla de Galicia. No seu discurso, a princesa puxo en valor a historia do territorio galego como terra de emigrantes. Tralo acto asinou o libro de ouro e Alfonso Rueda fixolle entrega dun agasallo institucional, un exemplar do álbum Nos de Castelao e a obra completa de Rosalía de Castro, editada pola fundación que preserva o nome da autora. Tamén recibiu uns pendentes e un colgante de prata e a cibeche da artesa Susi Gesto. Hoxe Galicia é terra de acollida e podo dar fe porque me sentín como unha galega máis. A miña vida na ría de Pontevedra foi intensa e exixente, pero tamén puiden disfrutar do bo ambiente en cada lugar que pisei, e da comida, sobre todo nos furanchos. Nos queda moi pouco para separarnos, pero non voy a tener morriña alguna porque a Galicia quiero volver siempre. O como escuché al entrar en la ría de Ferrol, aquí está mi hogar donde se acaba el mar. Moitas gracias de corazón por esta honra que recibo coa ilusión de quen se sentiu nesta terra tan acollida e apoiada dende o primeiro día. Unha terra que me recibiu hai uns meses cos brazos abertos e que, case sen decatarme, pasou a formar parte de min. Arranca a campaña especial de vixilancia que a Dirección Xeral de Tráfico desenvolverá durante toda a semana en estradas de todo o Estado. A subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, foi encargada de presentar este dispositivo a través dunha demostración xunto co comandante de tráfico José Ángel Corral Segade e a xefa provincial de tráfico da Coruña e coordinadora da DXT en Galicia, Victoria Gómez do Barro. Estes controis teñen por obxectivo previr a sinistralidade derivada do consumo de alcohol e drogas. Durante a campaña especial realizada o ano pasado na provincia da Coruña, a Garda Civil de Tráfico efectuou máis de 14.000 probas de alcoholemia, das que 181 resultaron positivas. Destaca ademais o alto índice en consumo de drogas, con 148 positivos das 332 probas realizadas. E o Concello de Ribeira volve demandar ao Goberno Central o incremento de axentes da Policía Nacional na comisaría da localidade. De xeito paralelo procedeu a incorporación de 8 auxiliares da Policía Local que prestarán servizo no municipio ata finais de ano. Os últimos episodios violentos con pelexas e altercados en pleno centro da vila de Ribeira motivaron as queixas veciñais que demandan un reforzo da seguridade. Conscientes desta situación, dende o Concello xa trasladaron á subdelegación do Goberno a necesidade de incrementar o número de axentes da Policía Nacional no municipio, ao tempo que traballan na ampliación do cadro de persoal da Policía Local. Reiteramos a solicitude tanto ao Goberno do Estado como á Delegación do Goberno de que o cadro de traballadores que ten a Comisaría de Policía Nacional de Ribeira ten que aumentar. Por outra banda, tamén dentro do Concello de Ribeira, dende que estamos gobernando, pois dicir que se aumentou o número de axentes da Policía Local, concretamente en 3, nestes últimos 2 anos, 3 fixos que traballan durante todo o ano, e que ademais agora no verán acabamos de incorporar a 8 axentes que van a desenvolver o seu traballo de aquí a finais de ano. É dicir, durante 6 meses vamos a ter 8 axentes de policía, auxiliares, para que se reforce toda a seguridade cidadá e tamén facer todo tipo de eventos que hai en Ribeira. Sabemos que hai agora mesmo encontro de embarcacións tradicionais, festa da Adorna, festas de verán, Santa Uxía, pero tamén moitísimos eventos deportivos e culturais que necesitan ese aumento
aumento de plantilla de policía local, non? Ademais do incremento do número de axentes, o Executivo traballa en estreita colaboración con asociacións veciñais e entidades sociais para establecer dispositivos especiais de vixilancia nas zonas máis conflitivas e combater dende a base o incremento da delincuencia relacionada especialmente co consumo e tráfico de drogas. Estamos traballando estreitamente pois con entidades sociais, non, como pode ser, por exemplo, a Asociación de Veciños e Veciñas de Banda do Río, onde pois temos reunións periódicas para ver cales son as demandas que nos fai a propia veciñanza e tamén establecer dispositivos de vixilancia especial. E nese sentido, pois estamos intentando reforzar as patrullaxes da Policía Local naqueles puntos que son máis conflitivos, pero tamén entendemos e sabemos que é necesario que a Policía Nacional conte con máis axentes para que poidan facer fronte a todas as incidencias que se producen no noso municipio, non? Dende o Concello reiteran ademais ao Goberno do Estado a demanda de eliminar a taxa de reposición para poder destinar máis persoal ao reforzo da seguridade. Ribeira vende informar tamén da adxudicación dun plan integral de sinalización que vai permitir a modernización da súa sinalética urbana. O Executivo decidiu tomar esta medida despois de detectarse numerosas deficiencias, xa que boa parte dos indicadores están deteriorados polo paso dos anos ou ben porque necesitan actualizarse. O Concello vai destinar algo máis de 106.000 euros a esta actuación con cargo ao Plan de Sustentabilidade Turística de Ribeira no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado con fondos Next Generation da Unión Europea. Farase unha aposta polo reciclado de materiais, reparación e vinilado daquelas sinais que estean en bo estado, creando soportes tipo tótem que agrupen a información e reduzan o impacto visual. Todo será adaptado ao Manual de Sinalización de Galicia, buscando así unificar estilos e terminoloxías. O prazo de execución dos traballos será de 4 meses. A unidade de cabalaría da Policía Nacional xa patrulla os montes pontevedreses. Son 6 equinos os que forman parte deste dispositivo que se desprega de xeito anual durante o verán. O seu labor é axudar a prever os incendios forestais e dar seguridade ao Camiño de Santiago ao seu paso por Pontevedra. Ademais, leva xa uns cuantos anos pois existindo a colaboración e fai tamén que, bueno, cada vez pois sexa máis eficaz e máis, digamos, productiva esta colaboración e este traballo, e espero que continúe pois nos anos vindeiros, ¿no? Desplegamos de lunes a domingo, tanto en mañana como en tarde, como he dicho, las dos bases, base norte y base sur, a requerimiento de la Jefatura Superior de Galicia. Y eso es básicamente nuestro trabajo, prevención de incendios. Colaboramos, por supuesto, también en el Camino de Santiago y, bueno, también a requerimiento de Jefatura Superior en cualquier, en este caso esta semana hemos estado en búsqueda de desaparecidos en Lugo, una persona desaparecida, y se ha estado colaborando. A unidade de cabalaría patrulla de luns a domingo en quendas de mañá e de tarde. Estará despregada en Galicia ata o 30 de setembro. En total son 12 cabalos e 20 axentes os que forman o dispositivo que está a traballar no territorio galego. Os equinos despregados na zona sur realizarán patrullas preventivas polas localidades que están en demarcación da Policía Nacional. A Garda Civil, pola súa banda, conta cunha unidade semellante que fai o mesmo. O Goberno Central avanza nos trámites precisos para levar adiante a dragaxe do río Lérez. Así o asegurou esta mañá o subdelegado do Executivo en Pontevedra. Abel Losada asegurou que os traballos están pendentes de 2 informes que deben emitir distintos organismos do Goberno español. Documentos que dixo estarán listos durante este mesmo verán. Despois a pelota volverá a estar no tellado da Xunta de Galicia. O trámite do expediente na elaboración dun informe de biodiversidade que depende do Ministerio de Medio Ambiente e dun informe de compatibilidade que tamén depende de Medio Ambiente de costas, que é o que se trasladará xunto co informe técnico do CEDEX ao Ministerio de Fomento, e a partir dese momento pois se trasladará á Xunta de Galicia, que é quen ten que facer en termos operativos este dragado. Continúan os traballos para asegurar o edificio que ardeu a semana pasada na Rúa Riestra en Pontevedra. Dende o Concello explicaron que o obxectivo era poder reabrir a vía mañá despois de case unha semana pechada o tránsito.
e o resto apuntalala para que quede en condicións de seguridade e ver se nese momento pois o edificio queda asegurado e podemos rematar mañá. É a previsión que temos que mañá poidamos deixar o edificio asegurado no que ten que ver coa emerxencia. Sigue toda a contorna precintada, o edificio tamén, a entrada ao edificio está precintado por razóns de seguridade e toda a contorna para evitar que cruce a xente por ali, por se aínda se desprenda, hai algún desprendemento de algún material ou algunha peza da cornisa. Xa digo, a previsión é mañán deixalo listos. O pasado venres os bombeiros tiveron que desplazarse ata o edificio para refriar unha vez máis a cuberta despois de que se detectara que volvía a sair fume. Ademais, na fin de semana os operarios de Viacua procederon a cortar a suministración de auga ao inmoble despois de que reventara unha das tubaxes. En canto aos traballos que se están a realizar no inmoble, Vilaverde explicou que xa se completou a retirada da cuberta, centrándose hoxe a intervención na bufarda. Ademais, esta mañá procedeuse o desmonte da parte superior do muro do núcleo da escaleira. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. O Festival Big Sound volverá a Pontevedra no 2026, aínda recuperándose da resaca da fin de semana. A organización xa deu cifras do impacto da cita na cidade. Calculan que o retorno económico que deixou no municipio acada os 14 millóns de euros. Non en van, no recinto de Tafisa reuníronse 35.000 persoas. O Big Sound contou tamén con máis de 1.300 persoas traballando na montaxe e realización dos concertos que se repartiron en 2 xornadas. De cara ao ano que ven, o festival celebrarase os días 17 e 18 de xullo. De feito, este martes 15 abrirase a prevenda dos primeiros abonos pro 2026 a un prezo a partir dos 42 euros. O alcalde pontevedrés celebrou tamén o éxito das outras grandes citas que tivo a cidade nas últimas semanas: o Mundial Multisport de Triatlón, o concerto de Jennifer López e a promoción de Pontevedra en Tenerife como sede da gala dos Premios Feroz no 2026. E eu quero, ademais, resaltar que isto non ocorre por casualidade, sino porque hai un traballo increíble por parte do propio Concello e de moita xente implicada, tanto privada como pública, non? Como sabedes, o Big Sound vai repetir o ano que ven. Nós estamos encantados de que sea así. Sempre decimos que quen ven a Pontevedra repite, non? Sea para eventos deportivos ou culturais, porque a cidade é unha cidade moi acolledora. Unha bandeira máis certifica a calidade de ata 16 praias do concello de Sanxenxo. Dende hoxe xa ondean elas a Q de calidade, situando a vila como un dos municipios españois con máis certificacións. O izado simbólico realizouse esta mañá na praia da Lanzada. Sanxenxo creo que es una marca y que apuesta por la calidad. Sí, Fernando, estamos trabajando también, este año ondea también en nuestro puerto deportivo, va a ondear la S de sostenibilidad y a partir de agosto también va en la playa de Silgar. Poco a poco pues iremos trabajando en nuestras playas para que también ondee la S de sostenibilidad. No vengo a daros un premio, vengo simplemente a dejar constancia del reconocimiento a un trabajo que estáis haciendo toda la corporación municipal. Tener 16 playas certificadas con la Q quiere decir que en lo primero que estáis pensando es en vuestros vecinos, porque son los primeros beneficiarios de unas playas bien gestionadas. Y después, por supuesto, en los turistas. Dende o Concello destacaron a aposta pola calidade tanto do sector público con 18 Qs de calidade como do sector privado, que suma 42 certificacións. Ademais, o concelleiro de Turismo adiantou que o goberno local continuará apostando por este marchamo de calidade. Estas certificacións garanten que as praias de Sanxenxo conseguen a máxima calidade na prestación dos seus servizos e a correcta xestión dos equipamentos de uso público. Servizos de limpeza e recollida selectiva de residuos, dispositivos de seguridade, salvamento e de primeiros auxilios, servizos de información aos turistas ou accesos á zona de baño, entre outros.
E aínda que inicialmente estaba prevista a asistencia do alcalde de Sanxenxo a este acto, Telmo Martín non puido participar do izado da bandeira. O rexedor está a recuperarse do atropelo que sufriu na madrugada de onte. Foi ao redor das 6 da mañá na Praza do Mar, cando Martín acompañaba o inspector xefe da Policía Local para realizar unha rolda de control da movida nocturna. O alcalde foi golpeado por un vehículo que estaba a dar marcha atrás e tivo que ser trasladado ao Hospital Montecelo de Pontevedra cunha fisura na tibia da perna esquerda. Aínda que xa onte recibiu alta médica, o rexedor debe manter a perna inmobilizada durante alo menos 10 días. Segundo informan dende o Concello, atópase ben e está a teletraballar dende a casa. Pola súa banda, o condutor foi denunciado tras dar positivo nas probas de alcolemia. Poñer en valor non só a nosa gastronomía, senón os produtores locais que aportan a mellor materia prima. Este obxectivo de saudade, o proxecto desenvolvido pola área de turismo da Deputación da Coruña, que reúne na provincia 13 cociñeiros con estrela Michelin. As comarcas do Barbanza e Bergantiños son os enclaves nos que se desenvolve estes días Saudade, un evento promovido pola área de turismo da Deputación da Coruña que busca poñer en valor os produtos da nosa gastronomía. A mellor maneira de enxalzar as súas bondades é coñecer os seus procesos produtivos, da man de quen con tanto mimo extrae o mellor da nosa terra e do noso mar para levalo ata os nosos padais. Para dar a coñecer os nosos produtos ao resto do territorio nacional, Saudade válese de 13 recoñecidos cociñeiros que reúnen un total de 20 estrelas Michelin. Son 13, en total suman máis de 20 estrelas Michelin, creo que forma parte do ecosistema máis representativo de cociñeiros do Estado. E a pesar de que aquí os cociñeiros son realmente onde está o foco e no que todo o mundo se fixa, se son televisivos mellor aínda, isto non deixa de ser un evento de produtores onde o protagonismo ten o produto, onde o protagonismo a Deputación da Coruña busca o aí, onde podamos dar oportunidades de abrir mercado a xente, sobre todo as pequenas e medianas empresas que están sacando á rúa produtos dunha delicadeza e dunha exquisitez do máis vanguardista a nivel mundial. A Delegación de Chefs tivo ocasión de coñecer o proceso de elaboración dos viños da adega pobrense Entre os Ríos, primeira parada do seu periplo polo Barbanza, e da terra ao mar cunha saída en barco para visitar unha batea e afondar no proceso de cultivo do mexillón, para finalizar cunha visita á lonxa de Ribeira. O que se trata é que eles que se acerquen aos procesos, aos produtores e que sepan como se produce aquí. Creo que, a verdade, se me equivoco, ahora é unha bodega, despois temos unha batea, que algúns deles xa conocen, pero vamos a falar tamén, creo que mañá, sobre a terra, a horta, que creo, sempre digo que é a gran desconocida sempre de Galicia, sabes, a gran tapada. Todo o mundo fala do mar, fala do marisco, do peixe, fala da carne e tal, pero casi nadie da horta. Creo que é importantísimo que descubran tamén aquí unhas mellores hortas posiblemente de toda España. Tras o seu paso polo Barbanza, Saudade trasladarase ata Coristanco nunha xornada dedicada á exaltación dos produtos do campo e o seu papel na gastronomía contemporánea. O programa inclúe tamén un encontro con produtores locais da provincia que participarán en diversas mesas de debate. O Concello de Lousame vende presentarlle á Real Academia Galega un informe sobre a figura de Diego Antonio Cernadas de Castro, co obxectivo de conseguir que se lle dedique o Día das Letras Galegas en 2027, coincidindo co 250 aniversario do seu pasamento. A alcaldesa Teresa Villaverde, acompañada polos voceiros do resto dos grupos, mantivo unha xuntanza co presidente da Real Academia Galega, Enrique Monteagudo, para trasladarlle a proposta da candidatura que o Pleno Municipal aprobou por unanimidade. Dende 2005, o Concello está a realizar numerosas actividades para divulgar o legado do cura de Fruíme como precursor do galeguismo. Entre elas, a edición da súa obra literaria ao completo, a musicalización de poemas e a organización de xornadas, conferencias e outras actividades para poñer en valor esta figura merecedora dun recoñecemento non só a nivel local, senón de toda Galicia.
Todo preparado en Noia para acoller a Feira Medieval que se celebrará esta vindeira fin de semana do 18 ao 20 de xullo. A feira, que chega este ano a súa 26 edición, seguirá un esquema similar ao dos últimos anos, mesturando o tradicional mercado con espectáculos e animación de rúa. É unha das celebracións con maior repercusión das que se celebran na vila, xunto coa Festa de San Marcos, razón pola que o Concello trata de implicarse cada ano para que non falte o máis mínimo detalle. Como en edicións anteriores, serán 3 días de feira, dende o venres 18 ao domingo 20, cun desenvolvemento similar ao de edicións anteriores, mesturando o tradicional mercado con espectáculos itinerantes polo casco antigo ou o torneo medieval, sen esquecer tampouco o desfile de fachos. Os postos son de todo tipo, de alimentación, de artesanía, tamén artesanos ao vivo de talleres, vamos distribuindo por calles, como sabedes, dende fai 3 anos xa cortamos 2 rúas, a feira vai crecendo moito proporcionalmente. Temos distintos espectáculos de fogo, que serán itinerantes, que poderedes ver en calquera das plazas, a modo de, lóxicamente, de visita no programa, que se poderá especificar todo. Algo que nos funcionou ano pasado e que queremos establecer para sempre é ese desfile infantil, onde un rei e unha raíña, representantes deste pobo, recibirán a todo o mundo e decretarán 3 días de festa para todos os peregrinos e a todo o mundo que nos visite. En ese desfile vamos a contar con moitísimos nenos, será ás 8:30 da tarde, saldrá desde o Concello de Noia hacia a Plaza do Tapal. Tendremos outro tamén potente, moi noso, que é o desfile das antorchas, de todos os grupos musicales, de todos os grupos de animación. Dende o Concello poñerán especial énfase un ano máis na seguridade, e como ven sendo habitual nas últimas edicións, os corpos e forzas de seguridade do Estado e a Policía Local reforzarase a vigilancia da feira con seguridade privada, co fin de evitar posibles incidentes. Isto no plan de seguridade, un plan moi complexo, donde temos que darlle a capacidade de salida ante unha emergencia a xente. Temos o centro de operacións, o CECOP, está no Coliseo Noela. No Coliseo Noela contaremos con a parte de seguridade privada, temos a Policía Local, temos a Garda Civil, temos a Cruz Vermella, un dispositivo dun montón de xente que temos que ir facendo por franjas horarias, porque non é o mesmo a seguridade necesaria para un vernes á tarde que para un sábado á noite, non? Entón, organizámoslo por franjas horarias para darlle un poquinho de seguridade. Dende o Concello afrontan esta 26 edición da feira con moita ilusión, agardando a que o tempo acompañe para tratar de atraer o maior número de público posible, co fin de seguir consolidando esta cita festiva como un dos referentes a nivel autonómico. A Asociación Amicos clausurou esta mañá a 5ª edición do seu campo de voluntariado ambiental cunha recollida de residuos mariños no Parque Natural de Corrubedo. O programa que desenvolve a entidade co apoio da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude celebrouse durante a primeira quincena de xullo. En el participaron un total de 14 mozos de entre 18 e 30 anos con e sen discapacidade, 3 deles membros do Fogar Amicos. Xuntos compartiron 2 semanas de convivencia voluntaria ambiental e actividades culturais, demostrando que a inclusión e a sustentabilidade poden ir da man. O campo de voluntariado xuvenil de Amicos ten como obxectivo fomentar valores como a diversidade, a convivencia e o compromiso co patrimonio natural e cultural de Galicia. Durante estes 15 días desenvolveron diversas accións de conservación en espazos de alto valor ambiental, como o Parque Natural de Corrubedo ou o Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas. Ata aquí chegou esta edición das Novas do Día. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.